Saudos, benvidos, José Ramón Gómez Mesteiro, o candidato socialista a presidencia da Xunta de Galicia e o xeo protagonista deste café de redacción, no que tamén me acompaña a compañera de la región, Eli Fernández. Eli, benvida, Elizabeth. Bon, bons días. Eh, señor Mesteiro, benvido. Moitas gracias. Me. Empezamos a falar xa eh, no ámbito autonómico. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, hai unhas horas que dicía que as eleccións en Galicia serán cando lle veña ben a Galicia e que de ser agora eles que o terían fácil para gañar. Un poquito, un poquito, está un poquinho de subidón o presidente Rueda, non? Bueno, eu creo que vai adiantar as eleccións, vai adiantar as eleccións porque está especialmente nervioso, non? De feito, toda esta discusión que estamos tendo sobre as eleccións é se si procede, porque procedería en xullo, hai tamén unhas eleccións europeas e, por tanto, vai adiantar as eleccións porque está nervioso, porque eu creo que ten medo o que vai acontecer que o Partido Popular eh, deixe o goberno, por tanto, perda a maioria absoluta. Ten a sensación de estar xa en precampaña? Totalmente. Porque na prensa, a sensación hai xa un mes ou máis. Eu creo que xa perdemos un pouco a percepción de cando non estamos en campaña, non? Pero sí, eu creo que en Galicia estamos claramente en precampaña. Imos falar un pouco dese acordo de investidura no que acordaron unha serie de prioridades. Uh -huh. En Ourense temos o tren do Miño, a rebaixa de peaxes, o xulgado de violencia de xénero. E cre que se quedaron escasos ou que pediría máis vostede bueno, para Ourense? Bueno, ese acordo de investidura é un acordo donde eh, o Partido Socialista incorpora o BNG Como saben, o BNG non era necesario para obter a maioría absoluta e, portanto, para obter unha investidura nunha primeira volta, pero o Partido Socialista en Galicia considerou oportuno tamén, e o Partido Socialista a nivel do Estado considerou oportuno incorporar Eh, o bloque nacionalista galego tamén esa cuestión. E sobre eso pactamos e acordamos cousas nas que estábamos lógicamente de acordo. Non van a ser as únicas, evidentemente. Eso forma parte dun acordo de investidura donde compartimos unha axenda eh, de cuestións e de inversións para, para Galicia, pero, bueno, non lle quero, non lle quero mentir, non van a ser as únicas, as es que a acción do goberno en marcha xa pensando en Galicia, pois van a ser moitas máis, non? Ya iremos vendo a medida que o goberno desenvolva a súa, a súa función e agora, ademais, que xa hai un goberno dende fai unha semana xa por portanto, que xa empeza a funcionar, non? Bueno, son uns compromisos que teñen unha tendencia, unha, unha, unha idea absolutamente clara do que queremos facer en Galicia aumentar a capacidade das súas infraestructuras, mellorar o ferrocarril, aumentar a capacidade das infraestructuras, como é tamén completar ese ciclo de, de, de xa no ano 24, e liberar a Galicia dos peaxes que impuxo o Partido Popular. A AP9 xa é, unha, é un feito neste ano, cas bonificacións que houve, pero vanse ampliar para o ano que ven, ata os 75% os recurrentes. E as mismas condicións que vai a ter a P9 a van a ter as bonificacións para ap 53 o cal é unha boa noticia para Ourense e para o sur de Galicia. Non esa conexión de Santiago con Ourense que se vai a facer dunha forma menos gravosa, moitísimo menos gravosa do que hasta agora era. Por tanto, a nosa finalidade dentro de todos os acordos é liberar a Galicia dos peaxes que nos impuxou o Partido Popular nos últimos anos. Que vai ser desa de intermodal de Ourense que parece que sigue nun caixón? Bueno, saben que hai un proceso de licitación xa aberto e, por tanto, eh, o, o goberno ten unha, unha, decisi, unha, unha vontade decidida de executar esa estación intermodal que saben que supuxo un frenazo e un recorte importante os gobernos do Partido Popular. Justamente os que exixen agora determinadas actuacións foi o que condenaron a Galicia e a Ourense tamén a retrasos de 10 anos no parón que estuvo Mariano Rajoy o fronte do goberno, non? por tanto, ahora temos que facer un doble impulso, como por exemplo a línea de ferrocarril entre Lugo e Ourense, que todavía non estaba nin electrificada, non? Bueno, son inversións que se presentan ahora porque houve un frenazo durante oito anos do anterior goberno do Partido Popular, en aquel momento, Feijó e Rueda estaban absolutamente calados, non demandaban a es inversións necesarias para Galicia. Bueno, os socialistas estamos traendo, pero además aspiramos a máis. Creemos que Galicia ten que ter un protagonismo maior na vida tamén do estado, ¿no? O estamos vendo ora cando no acordo de investidura tamén tratamos máis autogoverno, máis competencias para Galicia, máis eh máis capacidades para Galicia e sobre todo un maior protagonismo de Galicia, non? Que é o que vou a defender eu neste proceso electoral? Que Galicia non mire hacia dentro, non estemos permanentemente mirándonos hacia, hacia nos dentro, sino que miremos dunha forma orgullosa e moderna hacia fora, porque temos moitas posibilidades e máis capacidades se miramos hacia fora que se nos quedamos nesa mirada raquítica hacia o interior de Galicia. Vímonos máis o local, A Deputación de Ourense hai uns días que aprobaba as súas contas e un plan de cooperación cos Concellos que era unha demanda histórica dos socialistas eh, na institución foi. provincial. Non? Ese acordo o que chegaron, eh, bueno, foi o Partido Socialista o que permitiu que a, que a Deputación aprobara as contas. Ese acordo o que se chegou quedase nun acordo puntual ou vai a ter repercusión, unha repercusión que se poida extrapolar o Concello de Ourense, por exemplo? Non, eu creo que se queda no acordo puntual desa de cuestión que se plantea na Diputación. Pense que a Diputación de Ourense era a única que non tiña eh, un, plan, un plan único para todos os concellos, que significa para a xente que non este vendo, pois simplemente que haxe un plan objetivo, non en función de quen goberna e como goberna eh, nos diferentes concellos, sin, sin facer distinción pola cor política de quen goberna en determinados concellos, en todos os concellos de, de Ourense, pois que efectivamente reciban un plan objetivo que mire polas cuestións e dos criterios que se establecen nese plan. Por tanto, que non haxa capacidade discrecional para afectar esas, esas axudas eses concellos. Bueno, por certo, ese plan único o leva vendo na Diputación de Lugo, na da Coruña e na de, e na de Pontevedra nos últimos dez anos, non? E agora Ourense se incorpora a ese plan. Pero, además, queremos algo máis, os socialistas. Queremos que ese plan único que se plantea na Diputación se eleve a Xunta de Galicia, porque a Xunta de Galicia discrimina os concellos que non son da súa cor. Non mira e deixa a marxen as grandes cidades, pero tamén os concellos pequenos ou medianos que non son da súa cor política os discrimina porque non quere facer un plan único objetivo para todos eles. Nos queremos elevar ese plan único a Galicia desde a Xunta de Galicia. Por tanto, esa é unha boa nova para Ourense, pero a idea que traemos nós é levála tamén ao conxunto de Galicia. As cousas son ben diferentes no, no Concello de Ourense, onde os acordos puntuais eh, nen sequera. Que opina da xestión da, da cidade? Bueno, eu o opino é que hai, eh, a xestión da cidade ten moito que ver con un acordo que hai entre quen ostenta xa alcaldía e quen ostenta a diputación, é dicir, entre o Partido Popular e a democracia ourensana. Non? Eso responde a un acordo que teñen firmado e, por tanto, eu creo que ese, ese déficit que se observa eh, no Concello é responsabilidade, lógicamente, de que nes avalan ese discurrir que eu creo que costa abaixo. Non? E me parece que todos, non solamente en Ourense, sino no resto de Galicia estamos percibindo que non é unha situación idónea nin boa. Non? Estamos vendo que cada dos por tres hai eh, líos, eh, bueno, eh, de todo o que podes ver todos en Ourense. Non? Pero ten unhos responsables que nes firmaron ese acordo e que permitiron que un estuveran na alcaldía para outros estar no goberno da Diputación. E agora que o PP retirou ese, ese apoio a democracia urensana, cre que sería viable unha moción de censura na bueno, ciudades? Eu que creo que hai un acordo firmado. E mentes non especifiquen, nin expliciten que ese acordo xa se rompeu, non creo que convenha facer ningún tipo de especulacións, porque o que é evidente, o que si sí é certo, é que hai un acordo e un pacto firmado entre o Partido Popular e a democracia urensana. Por tanto, nese sentido, falar dunha situación hipotética de futuro non ten moito sentido mentre ese pacto exista, non? Este programa, ademais de seguirse a través de Telemiño e a web de la región, tamén se pode seguir en vivo a través de Atlántico Diario. Así que introducimos agora un pequeno bloque de preguntas que afectan a esa área. Ajá, moi ben. E, estando na época na que estamos, a época do Nadal, como valora esa, esa proposta posta en riba da mesa polo Concello de Vigo que di que o Nadal de Vigo debe ter Eh, debe contemplarse nos orzamentos da xunta tanta promoción para o Nadal Vigués como para o Xacobeo. Bueno, eu creo que a verdade, a, a, a o Nadal de Vigo é unha explosión, eu o vivín ali o día que se inaugurou o alumeado que é a, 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 a clave de bóveda dese, dese proceso de Nadal en Vigo, eh, desa festa en Vigo, eu o que vin ali, foi unha, unha chegada espectacular de moita xente de Galicia e moita xente de fora. Por tanto, é un polo de atracción. En ese sentido, eu creo que hai un antes e un despois do plantexamento das festas do Nadal eh, en Vigo co resto, de, co resto do mundo, non? utilizando un pouco a terminoloxía do propio bel Caballero. Non? Pero é certo, é verdad, eso ten unha dimensión xa eh, máis alá das nosas fronteiras en Galicia e incluso fora de España. Bueno, é verdad que é unha, unha, unha festa que se vive cunha intensidade enorme e é verdad que, bueno, pues, dentro dos últimos anos se convirte nun referente e eu creo que iso ten que ter tamén eh, un apoio por parte da Xunta de Galicia pero xa sabe que a Xunta de Galicia leva moitos anos de costas a Vigo de costas tamén ás grandes cidades, non? E iso é algo que se está planteando agora, é dicir, Rueda manifesta na súa forma de facer política, unha política de confrontación, confrontación co estado, confrontación coas cidades, confrontación con todo o mundo. E eu creo que despois de 14 anos de estar nun goberno, 14 anos, porque Rueda formou parte activa dos gobernos de de Núñez Feijó, pero agora, eh lóxicamente que ten esa responsabilidade de, de forma digital, que non foi elexido todavía pois pues evidentemente o que explicita é unha forma de facer política que eu rexeito absolutamente, que a confrontación. A confrontación non dá máis votos. O que dá votos é as capacidades intelixentes para poder entenderse, non? E sobre todo para avanzar, non para quedarse o mirando permanentemente para atrás. Outra cuestión que, bueno, afecta a Vigo e a toda Galicia é o tema da área metropolitana. Acaba de ser nomeado presidente da Comisión de Transportes. Como vai repercutir isto para para Galicia? Eh, se fose de presidente da Xunta, porían en marcha esa área metropolitana que non ah, funciona precisamente non porque funciona, Vigo non se incorporou. Bueno, non funciona porque os planteamentos da Xunta son absolutamente equivocados e despaldas a quen representa a inmensa maioría da población desa área metropolitana. Pero en todo caso, o fiasco interior de da Xunta de Galicia é total, non solamente na parte eh máis urbana ou no que é o corredor eh, atlántico de Galicia, sino que todo o que responde a transportes interiores, a comunicacións interiores, que son responsabilidade da Xunta de Galicia, é un auténtico fiasco. Fíjese vostede as últimas noticias sobre o transporte público eh, da adjudicación por parte da Xunta de Galicia. É un fiasco absoluto. ¿no? Eh, contra eso que se fai? Bueno, pues intentar buscar enemigos exteriores e intentar buscar explicacións que non as hai a súa propia netitud. Insisto, despois de 14 anos, porque non hai que chegar a onte, nin a antonte, levan 14 anos no goberno e son incapaces de solucionar os problemas estructurais do noso país. Para vostedes sería unha prioridade ese transporte metropolitano. A relación eh, non solamente co mundo das grandes cidades, sino con as cabeceiras de comarca e cos concellos é fundamentalmente mudala, no? porque efectivamente vivir de espaldas o que había dos concellos e o das grandes cidades é un error, porque al final en Galicia que todos. Non? E, ademais, eh, o, o, a puxanza das áreas metropolitanas vai moi relacionada tamén que as comunicacións interiores de Galicia. Eu, eh, que son de Lugo, e, eh, por tanto, eh, percibo unhas realidades distintas como as percibimos en Ourense, esa Galicia interior, Eu creo que unha das principales eh, eivas da, da Xunta de Galicia foi durante estes 14 anos non romper con esas dúas Galicias, non? sino utilizar e traballar en clave dunha Galicia única onde todas as partes sumen e apoyen unhas as outras. ¿no? bueno, xa hai unha Galicia interior e unha Galicia exterior ou costeira. Non? En ese sentido, creo que é unha das cuestións que hai que rachar e as áreas metropolitanas poden ser unha arma se si se utiliza eficazmente. En 2030, haberá eh, é outra das demandas históricas da área viguesa. Haberá saída ferroviaria sur cara a Portugal haberá gracias a que hai un goberno socialista que está implicado nesa, nesa solución, porque eh, se si votamos a vista atrás durante os últimos anos de Mariano Rajoy, os anos de Mariano Rajoy, e da Ana Pastor, por certo, o que sufriron todas as infraestructuras foi un parón absolutamente total, ¿no? decir, a, en falar do soterramento da vía do ferrocarril, as saídas das autovías e as conexións con Cien Portugal, bueno, era falar de algo irrealizable. O xe vai a ser real, e vai a ser real a través da acción dun goberno que está comprometido con esa conexión con Portugal desde o primeiro momento e con un ministro que xa o verán ademais, que ademais percibe as conexións locales e o mundo local dunha forma especial, porque non, non hai que recordar que foi unha persoa que foi alcalde de Valladolid, por tanto, alcalde dunha cidade, e percibe moi ben o que son as saídas de transporte e de comunicación das grandes cidades. Para o sector industrial vigués, teria alguna proposta? Bueno, non solamente as que se van a puñer en marcha, sino en que o goberno, E aí é onde creo que se debe facer un un, un especial fincapé. Es decir, a Xunta aparece eh, no apoio do industrial como unha figura testimonial. Poño exemplos, por exemplo, eh hai participa de empresas como Fandi Costa, non? Que agora están atravesando unha situación De, de crisis económica que os vai a, a levar, por exemplo, a un ERTE, é donde, tendo unha participación a Xunta de Galicia, non actúa en favor desas, desas empresas. Non actúa para utilizar as fórmulas de rescate deses problemas que teñen de tesorería, que moitas veces as crisis son temporais, pero non aparece como unha administración que eh, surca. Frente a iso, que fai, por exemplo, o Estado? Bueno, Pescanova, a ampliación de capital, aos a avales de capital de casi 180 millóns, o que vai a facer o Estado vai nos dar a banca, pero quen avala esa operación é o Estado para permitir eh, o mantemento de pesca nova. É dicir, hai dúas formas diferentes de actuar no campo industrial. A aposta pola enerxía, que é unha das principais costes que teñen as empresas e as empresas, as empresas galegas, bueno, se someten con un proceso onde teñamos máis enerxía e máis barato. E, sobre todo, que teñamos líneas de evacuación para levar esa enerxía eléctrica de moi alta tensión a Estelantis, en Vigo ou potenciando os pertes como vamos a facer agora xa de inmediato co perte do automóvil, co perte do, co perte do naval, co perte da conserva, en definitiva, son axudas directas ás empresas. E, mentras tanto, a Xunta de Galicia non se sabe nin canto vai a apoyar nesas iniciativas, simplemente demanda que se fagan, pero permanece absolutamente pasiva. E iso é o que non nos podemos permitir os galegos, que a nosa administración pública, a nosa xunta de Galicia, este absolutamente pasiva en todos os procesos ten criticado en moitas ocasións a situación eh, da sanidade galega non pola sanidade en sí, sino eh, polo que vostede tacha de, de abandono por parte do goberno de Rueda. Non? Eh, cales son as medidas que propoñen que vai levar no seu programa? Hai unha atención, hai unha atención de choque directo contra en favor da atención primaria, non? É dicir que foi a gran a gran danificada da acción do goberno do Partido Popular, a atención primaria e eu creo que hoxe o podemos percibir calcular a cidadán que se da conta que cando fai non moitos anos, fará, eu lembro que fai eh, 15 anos eh, nosotros podíamos eh, chamar directamente a atención primaria e o día siguiente xa se nos, nos atendía, non? agora tarda, pois 10, 15 días, depende eh, bueno, eu creo que iso é absolutamente inasumible. Segundo, a pérdida de efectivos, sobre todo en zonas onde hai un problema de despoblación e de embellecemento. Hai unha pérdida da credibilidade e do peso do servicio de galego de saúde nesas, nesas zonas. Temos que millorar as infraestructuras, temos que enfocar o tema da saúde mental directamente tamén xa en atención primaria. Bueno, eu creo que o gran golpe, o choque da, contra, en favor da, da atención primaria, sobre todo porque estamos tendo unha perda de efectivos durante os últimos anos enorme, non? E aquí estamos vendo que non, pas, non acontece o mismo en outras comunidades autónomas, por tanto, hai que ser competitivo tamén na procura de reter ese persoal sanitario que moitas veces fuxe para outras partes do territorio español, cando non fora, porque efectivamente aquí non encontran unhas condicións óptimas para traballar, nin un salario eh, que sexa comparable co que poden obter. Por tanto, hai que loitar contra esa situación, e hai que facer dunha forma eficaz. Mire, o que non lle podo dicir a xente, o Partido Popular e Rueda é que non, tiñan, non planificaban as jubilacións. Non? É dicir, oiga, levan 14 anos no goberno e non se dan conta de que chegado un momento vai haber maiores jubilacións das que se contaban. Bueno, pois ten unha falta de previsión. Non? Bueno, eu creo que a sanidade é un pilar básico para a nosa sociedade e desatendela e desatender a imensa maioría dos cidadáns. Bueno, entrando así nun, nun bloque máis eh, persoal, eu quería preguntarlle eh, que lle parece que Pilar de Lara siga exercendo como xuiza? Bueno, mire, eu miro para, para o pasado sin rencor en absoluto. No? Eu creo que, además, todo mundo que nos está escoitando sabe perfectamente como foi esa actuación judicial. Eu creo que tamén neste momento que se está discutindo, eu creo que afortunadamente podemos falar con liberdade de criticar decisións judiciais, e non pasa nada, porque estamos en democracia, non? Parece que fai uns tempos era facer calquer tipo de crítica ou opinión, parecía que era un agravio contra, eh, contra a independencia dun xuiz, é dicir, un xuiz sempre independente, non? Pero, efectivamente, eu que quere que lle diga? Eu, nese sentido, son evidentemente un damnificado dunha, dunha acción judicial, pero tamén, é verdad, que houve moito tamén de política en todo aquelo, non? Pero o que sí quero dicir é que miro hacia atrás sin rencor, non? E con moita ilusión posta no futuro. E eu creo que iso, esa experiencia, eh, me, fixo, me fixo máis forte e, sobre todo, bueno, eu creo percibir a realidade e o futuro dun xeito distinto. E hai cosas que non merece a pena nin recordalas porque non aportan nada bon. Pero sí espero que no futuro non se volva a producir, non digo a min, non? Que xa sería moita coincidencia, non? pero, pero que non aconteza máis e que teñamos a capacidade tamén de reaccionar contra ese tipo de accións porque creo que non aportan nada, nada sen bon, sino todo o contrario De algún xeito tivo que empezar de cero a súa carreira no, política? Non, absoluto, non, non A vida non empeza de cero, empeza pois, que as experiencias cun vai captando eu durante oito anos Eh, foi un autónomo e eh, por tanto nese sentido tamén é unha unha experiencia que me enriqueceu, que fronte pois pues, outros candidatos que levan 20 anos no Parlamento autonómico, tanto Rueda como outros candidatos que levan moito tempo aí, pois pues, eu eh, estuve na vida na, na vida eh, política e durante oito anos desas, por así decirlo eh, períodos eh, de vacación, non? Eh política, pois pues, me dediquei a miña profesión, a vivir tamén a vida como un autónomo E iso tamén te enriquece, che fai ver as cousas dun xeito distinto. Por tanto, eu si sí sei o que vive un autónomo e o que pode padecer. Por tanto, creo que en ese sentido esa vida tamén me enriqueceu dunha forma, creo que, positiva. Agora, dinde vostede que é unha das apostas de Pedro Sánchez. Eh, acaba de ser nomeado presidente da Comisión de Transportes, dos transportes que falábamos, sin te ser respaldado. Sí, totalmente, pero por Pedro Sánchez e por todo o partido de feito aquí en Galicia o feito de que concurriron as primarias e que ao final pois esas primarias eh, non se tuveran que celebrar porque as outras candidaturas non prosperaron creo que é un reflexo, un reflexo de, do que, de como está o seu Partido Socialista unido en torno a un proxecto que non é individual de José Ramón de Besteiro, é un proxecto colectivo dos socialistas en Galicia, axudados moito polos socialistas en España, porque creo que o compromiso con Galicia de Pedro Sánchez é un compromiso ineludible. Eu sempre digo que é o mellor presidente, o presidente máis galego dos anos de, dos 40 anos de democracia, porque os compromisos víronse durante estes 4 anos e van a seguir. E imaginemos todo, se si somos capaces de traballar con un goberno que está disposto a traballar por Galicia, a aposta dos galegos cal ten que ser un novo goberno que este outra vez confrontando cos de fora sin aproveitar estas oportunidades históricas que temos. Eu creo que os galegos van a pensar moito eso e van a decir é o momento de sumar as dúas accións. As accións dun goberno que vai a ter catro anos mal que lle pese o Partido Popular catro eh, anos máis de goberno e, por tanto, vou apostar por esa sinergia. Unha sinergia que non nos coarte, que non nos limite aos galegos, pero que nos permita eh, sair hacia fora, eh, desenvolvernos máis, e mirar hacia, hacia, hacia fora sin medo e sin complexos, ¿no? que é un pouco o que nos defendimos socialistas cando por primeira vez levamos o galego eh, ao Congreso dos Diputados mirar hacia fora con orgullo de quenes somos e do que queremos representar en España. Temos que ser protagonistas desta España plurinacional e non vivir permanentemente pensando que estamos agochados aquí nunha esquina do noroeste peninsular e do que ven todo de fora é moi malo e nosotros somos os millores. Non, non, nos temos que ser protagonistas dese mundo nesa España de dos vinte anos. Eu estou comprometido con algo. Foi voste o primeiro en levar o galego congreso. Sí. Naquel momento, eh os representantes de Vox levantáronse e eh, marcharon. Eh, despois, puido falar con eles, houve intercambio de impresións con outros grupos. Alguén lle deu a noraboa, alguén lle criticou. Iso. Bueno, eu, eu creo que a imensa maioría estamos a favor, porque además vivimos esa situación con normalidade. Si é que eu creo que é o máis normal. É dicir podemos falar en diferentes idiomas no Parlamento Europeo, non vamos a poder falar en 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 España pois os diferentes idiomas que temos. Bueno, eu creo que é unha forma de unirnos máis, lonche de separarnos, eu creo que nos permite eh unirnos máis. Eh, pero bueno, os de Vox están a outra cousa, non? E os do Partido Popular tamén a outra, non? E eu creo que ese é o horror que están que, no que están caendo, non? nesa radicalización, ou non asumiron os resultados electorales, ou non entender o que son as normas da democracia, de, como digo, de primeiro de dereito de democracia, que é, pois, pues, que efectivamente, eh, que goberna que ensuma máis apoios. É que España é iso. España son galegos, son vascos, son catalans. En definitiva, unha España plural, pois como é a nosa cultura tamén, plural. E iso, quen pode pegar todo iso? Solo hai un partido, que é o Partido Socialista, que é capaz de acordar para avanzar. Oye, con unhos objetivos claros que foi, entre outras cousas, o que explicitou o presidente do goberno no seu debate de investidura. Cando Feijó foi a investidura, non dixo que proxectos tiña para España. Podíamos estar de acordo ou non, pero, bueno, cando un vai a unha investidura, explica que proxecto ten para o seu país, que é o que quere facer, con quen o quere facer, cantos quere sumar. Sin embargo, non o fixo. Pedro Sánchez sí si o fixo. Dixo que proxecto tiña para os próximos 4 anos. Que podo entender que haxa xente que non lle guste pero cando un ten a ilusión e a ambición é capaz de falar de todo iso e falar con calquera de todas esas cuestións. E cal é o gran proxecto de Besteiro para a Galicia? Bueno, nos temos que facer unha Galicia, como dixía antes, orgullosa, potente, pero ademais potente creendo nas nosas posibilidades. Temos enormes posibilidades na reindustrialización. Temos que aproveitar todo isto que ven novo de Europa e incluso de España que está mirando a Galicia dun xeito distinto. Antes fuxía a industria, ora hai que voltar a traer a industria. E nos temos unha arma moi poderosa que é a enerxía. Nos somos capaces de producir moita enerxía. E a enerxía vai moi vinculada á industria. É dicir, cando a enerxía está cerca da industria, súmanse unhas cousas que as outras. Non? Nos temos que apostar por compactar a nosa sociedade. Esa Galicia de dúas velocidades ten que rematar. Nos percibimos como é Lugo Llourense, como está funcionando Coruña e Pontevedra. Temos que ser capaces de que o motor de Galicia funcione unha forma dinámica e funcione en igual, en igual, en igual dimensión na parte interior. E por iso temos que centrarnos en problemas de embellecemento da nosa población, de como prestamos servicios a esa nova economía que hai e, sobre todo, como aproveitamos as oportunidades De esta Galicia verde que ten moitísima potencia e, sobre todo, como somos capaces de retener o noso talento que se está marchando e que podemos utilizarlo aquí porque reindustrializar significa que somos capaces de poder e formar a moita máis xente aquí, sobre todo que vamos a poder reter traballos ben remunerados. E, portanto, nese sentido, esa Galicia é unha Galicia ilusionante. Como digo, ademais, orgullosa cara afora. Nos temos que xugar un papel moi importante, non solamente en España, temos que xugalo en América, non podemos perder todos os lazos que temos con América Latina, onde non somos protagonistas, ou co centro de Europa. É dicir, os galegos somos, estamos presentes en moitas partes do mundo e iso temos que ser capazes de poñelo en valor. Durante moitos anos tuvemos un presidente que era de Ourense. Ter un presidente de Lugo garantizar inte os ourensáns eh esa discriminación positiva pola que levamos clamando non sei nin cantos anos. Bueno, eu Feijó ora arrastra as palabras agora parece que máis de Madrid que que la Ayuso, non? Pero eh, eu creo que nunca tivo como unha persoa que vivira no interior. Estas cousas nótanse cando un fala, e pode usted podemos falar agora e votaremos máis tempo falando, pero eu son do interior. E máis, eu vou a ser candidato encabezando unha lista por Lugo. No caso do Partido Socialista é un caso único na historia, pero creo que dos que van, dos cabezas de lista, creo que vou ser o único que represente esa, esa posibilidad, ¿no? Bueno, eu vivo a Galicia interior, eu percibo a Galicia interior, e sei, ademais, creo que da miña experiencia anterior, tanto na política municipal como na política provincial, como presidente de Diputación, sei cales son as eivas e as solucións para aplicálas. O que ter é vontade permanente de unir esas dúas partes de Galicia que funcionen, ademais, dunha forma, como digo, armónica. É dicir, as aportacións de Lugo e Ourense non son exactamente as mismas que as da Coruña e Ourense, pero é necesario que funcionen conectadas. Por iso as comunicacións é importante que estén ben ensambladas, por iso a nosa aposta é comunicar todo e comunicar sin peaxes. A, a liberación de peaxes ou a, a, a camiño a gratuidade na ap 53 para Ourense é fundamental nesa conexión do eixo. No? Non era solamente importante a P9, sino que a P53 é importante. Por que? Porque Cor, Lugo e Santiago xa van estar comunicados por autovía sin peaxes dentro no ano 24, non? Por tanto, que nos falla? Nos falta a conexión lugo-ourense nas infraestructuras, pero non solamente unha cuestión de infraestructuras que tamén, que efectivamente hai que aumentala, sino que as cuestións económicas, as aportacións económicas, as novas industrias tamén se centren tamén na parte da Galicia interior. E o aproveitamento do medio ambiente, as novas enerxías verdes que generan industrias e talento, efectivamente tamén se teñen que producir nas provincias de Lugo e Ourense pronuncia a palabra enerxía con moita frecuencia. Vostedes apostan por un modelo enerxético. Totalmente. Para nós, Galicia é un territorio enerxético en sí mesmo. No? Que pasou durante os últimos anos? Pois que houve un bloqueo das enerxías renovables por parte de Mariano Rajoy e de Feijó. E agora que temos que retomar as cuestións, pois se plantean operacións como, por exemplo, a última da Xunta de Galicia, esa sociedade de recursos naturales, donde é curioso, se monta unha sociedade para gestionar os recursos naturales con posterioridade o otorgamento de licencias para os eólicos, cando debería ser o revés. No, debíamos ter unha empresa pública, 100% cento cento pública, que fora capaces de impulsar ela mesma os proxectos da MAU dos que son produtores enerxéticos, é dos que actúan na enerxía. Agora, eu nesa foto non vexo a moitos eh, operadores enerxéticos para eh, formar parte desa sociedade, pero en todo caso, a nosa imaxe pode comparala, é similar ao que o ente vasco de enerxía, aí sí que actúa, aí sí que somos capaces de, con esa sociedade, ademais actuar no que son as comunidades locales, é dicir, completar o ciclo. Nos nesa sociedade damos entrada aos municipios e damos entrada ás comunidades locales para que teñan unha enerxía máis barata, para que as comunidades donde están insertadas eses, eses proxectos eh, eólicos ou de renovables repercutan directamente nos propios veciños eh, con beneficios non solamente enerxéticos, sino tamén a entrada aos propios concellos que poden ser partícipes desa sociedade. Bueno, conclusión, que fixo o Partido Popular? Generar un ente opaco que non parece que vai a ter moita relación co que é a producción e o que é máis importante da producción enerxética, ser capaces de atraer proxectos industriais que favorezcan esa producción de enerxía e que xeneren empleo e que reteñan talento e, e riqueza no territorio galego. Pero nós podemos ser o cubai das energías renovables porque temos auga e vento. E iso non o teñen moitas comunidades en España. Por tanto, unhos terán potencia mellor eh, da enerxía solar, pero a capacidade de, de auga e vento que nos relaciona non solamente ca generación de enerxía, sino tamén ca produción de hidróxeno. Non? Bueno, atemos nós e, por tanto, debemos saber aproveitalo O que falta é que eses veciños se beneficien no? dos proxectos... Si, sí, pero aí está a la labor da administración a, de explicar ese proxecto e facerlle real e creíble a eses veciños que con eses proxectos se benefician as comunidades locais, os concellos onde están insertados, pero claro, para iso hai que integralos dentro do de seu proxecto. Por iso, noso proxecto que defendemos é unha sociedade 100% pública donde se incorporen os operadores que fan eh, posibles os proxectos energéticos, pero liderados e tutelados e dirixidos pola Xunta de Galicia. Señor Besteiro, ten a sensación de que está repetindo un ciclo presentarse agora a Xunta e que desta vai. Bueno, eu tiño a percepción, eu creo, tiño a percepción e eu creo que teñen moita xente, non, de que o cambio está a punto, non? E eu creo que nos próximos semanas esa, esa, esa constatación se vai acrecentando. Non? E eu teño unha segunda percepción. Creo que esa, esa, esa posibilidad de cambio será posible na medida que o Partido Socialista lidere esa alternativa ao que representa o Partido, o partido Popular. Non? Eu vimos nas últimas eleccións xerais, non? donde moita xente colleva a papeleta do Partido Socialista pois, aquí en Galicia. E eu creo que o que, o que eu percibo é que veixo que o Partido Popular é un proxecto esgotado. Despois de catorce anos, catorce anos, É dicir, eh, pasaron moitos anos onde se pudo facer moitísimas cousas e se perderon moitas oportunidades a sensación agora é de agotamento por iso eu decía vai querer adiantar as eleccións canto antes porque está nervioso, non? porque teme que cada día que pase efectivamente ese, esa posibilidad de cambio eh, se pode producir eh, porque os últimos días desde o Partido Popular saltaban as alarmas non? o propio Tellado que ora o magnífico ese portavoz que pon o Partido Popular en Madrid, pero lanzaba alarmas cando decía que lle pedía a Vox pouco máis que lle suplicaba e lle imploraba que non se presentara en Galicia Por que? Porque teñen medo evidentemente ar, o que é un risco real que que perdan a maioría absoluta Remata este café, rematase no seu tempo, se si é certo que se adiantan as eleccións verémonos en breve, agradecemos <laughs> lle, contaremos con vosted aquí <laughs> De novo. Por suposto. Eh, que compartira estes momentos con nós. Foi un verdadeiro placer estar aquí. Moitas grazas, Eli, como sempre, tamén moitísimas grazas. Gracias a ti. E a todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar un día máis aí.